fallou un o Cerceda nun encontro que, como dixo Luisito, pois o Racing de Ferrol estivo aí ata pois máis ou menos mediada a segunda metade. O encontro comezou con ese penalti que fai Curro Vacas. Por dicirlo de alguna maneira, non parece. Sí, a verdade que foi moi protestado, parece que Óscar se tiraba aí, o penalti que o transformou Manu Barreiro no minuto 18. Pouco despois chegaba esta acción, esta parece algo máis clara, de Paco a Óscar. Non descartes de todos os hitos que o dianteiro faga bastante por tirarse. Igual, isto era o minuto 18, dous penaltis xa. Mira onde manda Cabrejo o balón. Así pon as mans o veterán xogador do Cerceda. E o Racing, que como dicía Luisito, pois sí que tivo algunha. Esta, por exemplo, para Marcos Suárez, clarísima. Esta outra que imos ver de Sueiro, banda dereita, perdón, banda esquerda, desde aí, mira, vai probar Pois o disparo de Pablo Rey, perdón, era o que disparaba aí. Pablo Rey, despois a ocasión para Felipe, as sucesivas sen opción ninguna. Segunda metade, Aira tamén fallou, a verdade que sí que se pudo meter no partido Racing de Ferrol, Sí, porque nese momento, lembremos que o marcador era de 0-1. Isto tamén é chave. Na segunda parte foi expulsado Antonio, exxogador do Cerceda, un Antonio que xa lle marcara o seu ex-equipo na Copa de Diputación. Despois ainda tivo algunha oportunidade o Cerceda, un par delas de Xaco, esta é unha delas. Bueno, hai que dicir que o Racing, a verdade é que tivo todo en contra, Sí, porque tal e como foron as circunstancias do encontro, e vexan aí esa man, igual esta sí que parece algo máis clara, man de Casanova, xa cando quedaban 8 minutos pro remate. O certo é que houbo penalti, tirou o Barreal, tiraron 3 xogadores distintos. Os penaltis neste partido. E o porteiro un pouco máis e se mete no punto de penalti antes de que lanzar. O Cerceda líder en solitario, o Racing que non acaba de arrancar nesta terceira división. A opinión dos adestradores, como podes imaginar, pois ben distintas. Eu creo que a verdade que non empezamos demasiado ben, pero bueno, creo que a partir do minuto 15 o equipo foi collendo posición e bueno, en líneas xerais eu creo que ao final, ainda que houve algunhas xugadas un pouco complicadas, creo que merecimos sacar algo positivo de aquí. Estou contento, creo que o equipo sin dominar tampouco todo en contra, porque creo que non o dominamos, pero bueno, estamos na casa dun equipo moi forte que estaba no seu público e sabíamos que non iba a poñer moi difícil. Eu xa dixen na previa, ven con a gasolina da temporada pasada, un equipo super conxuntado, pero o noso equipo hasta o minuto 65-70 de partido estuvo metido no partido, o que pasa é que a un equipo que che piten 3 penaltis en contra e que te quedes con 10, pois é máis jodido aínda.